Primeiro Plano. A grande entrevista na Rádio de Braga, Antena Minho. Estamos de regresso para mais uma edição do Primeiro Plano da Antena Minho, Jornal Correio de Minho e também da CMinho TV. É um programa que vai ser uma entrevista que vai ser repetida no domingo, das 9 às 10. Pode ser acompanhada através da rede social Facebook do Jornal Correio de Minho, da Rádio Antena Minho e também do canal YouTube da Rádio. É uma entrevista que será publicada na edição de amanhã, sábado, do Jornal Correio de Minho. E é uma entrevista com Xoane Vasquez Mau, que é a secretário-geral do Eixo Atlântico, uma associação de municípios de cidades do norte de Portugal e da Galiza. São 40 cidades das duas regiões, unidas por um propósito comum de desenvolvimento económico, social, tecnológico, de partilha de projetos de internacionalização. Xoane, bem-vindo à Rádio Antena Minho e também ao Jornal Correio de Minho. Estamos a meio praticamente deste ano de 2025 e no caso de Portugal temos um ano eleitoral. Tivemos eleições legislativas, está-se ainda a fazer a contagem dos votos do ciclo da imigração, mas não altera nada relativamente ao partido, à força partidária que sai vencedora, e vamos ter autárquicas mais no final deste ano. Relativamente àquilo que é o resultado eleitoral e aquilo que é a manutenção de um governo da AD que esteve no poder durante os últimos 11 meses, como é que o Xoane vê a relação e aquilo que tem sido a disponibilidade do governo da AD relativamente, por exemplo, à questão da mobilidade e da ferrovia, que tem sido um tema bastante querido por parte do Eixo Atlântico? Ben, antes de máis, moito bon día, moito obrigado. As cousas teñen un contexto. Para dar resposta àquela cuestión que colocas, temos que ver antes cal era o contexto no que estábamos. Estábamos nun contexto de Portugal cunha grande estabilidade. Estábamos nun contexto do milagre económico portugués que consigue recuperar após dunha crise económica dura e además injusta e até cruel con Portugal e cos portugueses. Unha pandemia en xeral moito ben xerida. Portugal vai na frente no que se chama o milagre económico portugués e ademais un goberno cunha idea clara de potenciar a ferrovía e ate eliminar mesmo os voos internos en torno a unha hora dentro do país. Unha idea que nos partillamos, é unha idea forza extraordinariamente importante, que ademais unha vez que o norte é a zona intermedia entre Lisboa e a Galiza, coloca o norte nunha posición privilexiada e mesmo a Braga, que pasa de ser fondo de saco a ser unha paraxen extraordinariamente importante e intermedia coa Galiza, mas tamén, tal e como estamos traballando, liderado polo Ricardo Río e até por demais autarcas do Miño, facer, creo que estamos en chamar o metro de Braga, que xa non só era Braga-Guimaraes, senón que ligaba Fafe, Felgueiras, Guimaraes, Braga, coa costa, con Viana, Famalicao, Barcelos, Esposende. E Braga era máis unha vez o punto de enlace desa liña transversal coa liña vertical. Isto foi a mellor época, en todos os anos que eu levo no Eixo, a mellor época para a ferrovía, non só en Portugal, até porque Portugal e Costa presionaron ao goberno español para desbloquear a saída sur de Vigo, que leva máis dunha década bloqueada, ou levaba. Encontrámonos coa toda aquela atrapallada que aconteceu, os problemas con aquel ministro, Galamba, que se chamaba, despois, en fin, o desencontro entre o presidente da República e o primeiro ministro, todo aquel asunto, a dimisión do Costa, disculpa, perdón. E Portugal entra nunha fase de inestabilidade. Isto non é bo. Isto muda completamente o paradigma, especialmente nestas grandes obras que requiren de un gran consenso. Ben, chega o novo goberno, mas é un goberno débil, como xa vimos. É un goberno que toda a xente pronosticaba para un ano. Eu non teño dúbidas de que o Montenegro honra os compromisos do Costa, aposta pola continuidade, para alén deso un home do norte,
pero a propia inestabilidade do goberno ven a complicar as coisas e logo a figura do ministro das Obras Públicas non é para nada a mellor que nos gostaríamos de ter. Non é unha persona nin siquiera, en fin, tivo a amabilidade de recibirnos para falar con el. Ben, esperamos por un novo ministro, espero que sexa outra persona distinta. E até fai algunhas coisas que non teñen, en fin, unha lóxica da estratexia. O ministro de Portugal, antes de máis, debe reunir neste asunto co ministro de España. Claro, Sim. se o ministro de Portugal reúne co asunto de Galicia nun acto propagandístico por afinidade partidaria, o ministro ten que entender que Madrid fique mal disposto. E iso non axuda. Por lo tanto, houve unha serie de erros estratégicos e logo este un ministro, bueno, pues que ten algúns compromisos históricos coa presidenta da Rexión de Madrid. A presidenta da Rexión de Madrid sabemos que está nunha guerra permanente co goberno para desviar a atención da corrupción da súa parella, do seu enamorado. Isto non é... En fin, el propio aceptou unha negociación e aceptou que estaba implicado nesta corrupción, neste fraude fiscal. E para desviar a atención crea un problema que non existía, que era a ligazón Lisboa-Madrid. Que se vai facer, naturalmente, pero para o país é prioritaria a ligazón entre Lisboa e Braga, Lisboa-Porto Braga, as 3 primeiras cidades do país. E se continúa para Galiza é bon para todos. E entón crea un segundo problema e o ministro, que xa había feito o prólogo dun libro que asinou a presidenta de Madrid, dubido moito que o escribira porque ela non sabe escribir, pero alguén escribeu e ela asinou, o ministro fai o prólogo, e iso xa obviamente lle coloca nunha posición de compromiso que só veu a complicar aínda máis as coisas. Por lo tanto, eu aínda confío en que Montenegro continue a honrar os compromisos. Mas está menos otimista, Joana, relativamente àquilo que foi o processo descrito, relativamente também à introdução desse interesse do governo português em fazer também a linha Lisboa-Madrid, quando se calhar a prioridade do tempo de António Costa era efetivamente a ligação com a Galiza. Mira, na política ti sabes que moitas cousas son comunicación, propaganda e, polo tanto, non mentiras, pero non son verdade. E hai un dito que din, todo que non son contas, son contos. Contos, non contos das antiguas notas portuguesas, sino contos de contos para crianzas. Feitos concretos, factos. Nada se avanzou nun ano. Punto. E mesmo liñas entre Lisboa e Porto que xa habían avanzado, pois, bueno, houve algún problema. O problema, por exemplo, que ara xurdeu co tema de Gaia e de Porto. Cal é a realidade un ano após? Nada mudou. Por lo tanto, esos son os factos concretos, o resto é propaganda. Eu quero creer que Montenegro vai honrar os compromisos, quero acreditar neso, e espero ben que o faga. Se un goberno é fraco, precisa do apoio parlamentar desos diputados, como estamos a ver en España, e ten que dar contrapartidas. A política convírtese nun mercado. Por lo tanto, as zonas do Atlántico somos zonas máis pobres demográficamente. Galiza, Asturias, Extremadura, Castela. Podemos facer menos presión. España sempre apostou polo Mediterráneo xa dende a altura de Franco. Franco foi o primeiro que fixo os investimentos no Mediterráneo. Ben, por lo tanto, a partir de aí, facía falla unha presión como a que fixo Costa para que España mirara para o Atlántico. E, efectivamente, desbloqueouse máis de 10 anos após a saída sur de Vigo. Ben, pero nós o que estamos a notar é que agora esa presión está a faltar. Está desbloqueado, é verdad, está avanzando, pero mesmo as datas que dá España vanse alargando. Primeiro iba a ser para 30, ahora xa se fala do 32, porque falta esa presión política que facía Portugal na etapa de Costa. Ainda assim, o anúncio da ligação, da construção da ponte sobre o Rio Minho é uma informação positiva. Não sei se já há prazos para que avance ou se ficou para já apenas a manifestação de intenções de se construir a ponte. A parte positiva é que xa os dos gobernos concordan con onde vai ser a ponte. Eles xa o saben, xa está marcado. A parte negativa é que estamos xa no inicio de xuño, xa tiña tido que haber a reunión para facer público onde vai a ser,
e principalmente para ver cal é o modelo de xerila. Hai 3 posibilidades. Primeira, que fasan unha agrupación europea de interés económico, mesmo xa existe unha que poden aproveitar. 2, que cada parte cos planos fasan a mitad e se encontren no centro. Ou 3, que se encargue un dos 2 países e outro pague a súa parte. Pero teñen que decidir cal é o modelo. E aquí o problema é que se xa a cousa iba atrasada, agora, co tema electoral, obviamente atrásase máis, porque isto sí que ten que ser decidido polos ministros. Eu aínda quero ter a esperanza de que isto poda ir á Cimeira Ibérica deste ano. Espero ben. Pero é verdad que agora estamos máis escépticos do que estábamos hai 2 anos. Portanto, acima de tudo, há aqui alguma preocupação com o deslizar dos prazos de construção e com um pouco entusiasmo, pelo menos do lado do governo espanhol. Já se sabe que o entusiasmo não é muito, mas do lado do governo português, e nomeadamente com o titular da pasta das infraestruturas, que não se sabe se irá continuar, também não foi propriamente manifestado um interesse muito grande, ou pelo menos um empenho. A ver, os primeiros ministros marcan unha liña. E eu aí non teño dúbida de que Montenegro vai honrar os compromisos do goberno anterior por moitas razones. Pero despois son tantos os asuntos de importancia que ten un primeiro ministro que obviamente teñen que ser os ministros que nes desenvolvan. Non ten nada a ver que esta pasta, por exemplo, estivera en más do José Manuel Fernández ou do Castro Almeida, que para mí son 2 extraordinarios ministros do goberno, que xa viñan de ser extraordinario eurodiputado, extraordinario secretario de Estado, porque son xente experta, xente de bon senso, xente que sabe traballar ben e que sabe ouvir a xente. Non é o mismo a que o sexa un señor que no seu currículum o elemento principal son xestiones urbanísticas na Cámara donde era vicepresidente, creo que era, me parece, Sí. e que están nos tribunales e que vamos a ver como acaba eso. Claro, cada un ten o currículum que ten. Obviamente, se unha pasta de importancia das obras públicas fica nas más dun ministro con este currículum, tamén non é para dormir tranquilo. Joan, consequências é que vai ter para esta Euro-região, para este Norte de Portugal e para a Galiza, este adiamento do previsível, uma vez que as obras demoram tempo, há um conjunto de processos a colocar em prática, a questão da ponte, está decidida sim a construção, mas nem sequer está decidida a localização e outro conjunto de situações que descreveu. Que consequências é que isto tem para a economia e para a mobilidade desta região? Se ti moras nun T2 de aluguer e tes previsto facer unha casa, obviamente, mentras non fasas a casa vas a continuar vivindo, é obvio. Só que non vas a ter a comodidade, non vas poder facer todo o que precises, vas a ter que tirar o diñeiro nun aluguer en vez de investirlo nunha casa. Isto é algo similar, é dicir, é obvio que a Eurorrexión e o país vamos a continuar existindo, por Mas suposto. perde competitividade. Totalmente. É dicir, o tempo que se perde até que teñamos algo que é fulcral para a competitividade nun mundo moito competitivo e además ahora fragilizado por la crise bélica, a crise económica que depende da crise bélica, a presencia de gaxos completamente lunáticos como Trump. Toda esta situación, isto é como un xogo, é dicir, na taza de Portugal. As equipas todos os anos xogan. Ben, ti podes non gañar a taza este ano, ti podes gañar o próximo, pero atención, porque tamén podes descender de categoría. Isto é a mesma coisa, nós estamos nunha competición permanente, nós temos que darlle vida a nosa xente, temos que ter actividade económica, e o futuro dos nosos fillos. Cada día temos que ter máis actividade económica, se non queremos que a xente marche para fora. Pero atención, non sexa que perdamos a categoría. E para isto hai 2 cousas fulcrais. Primeiro, o dinamismo e a actividade privada, que a que xera actividade, mas é fulcral tamén a logística e o apoio dos gobernos para que isto exista. E dentro disto, especialmente nun país tan exportador como Portugal e tan exportador como o Norte, o que precisamos é logística de infraestructuras.
Estamos a ver, por exemplo, que as cousas están a correr moito ben co Sá Carneiro. O Sá Carneiro xa non é só o aeroporto dos portugueses, é o aeroporto da Eurorrexión, dos portugueses e dos galegos. Ben, pero necesitamos as estradas, están moito ben, estamos aí co problema das portaxes, das SCUT, pero bueno, parece que tamén hai un certo compromiso de un pouco tamén intentar solucionar eso, que é o que nos falta ferrovía. O corredor... E quanto aos portos de mar? Desculpa? Quanto aos portos de mar? Sim. Como é que está essa A ver, relação e essa... Portugal está moito ben. En Portugal os portos que temos de Aveiro para o norte están ben coordinados, Leixoes e Viana están a funcionar moito ben. Por lo tanto, Portugal entende que os portos teñen que estar ao servicio da economía, ao servizo da exportación. Mesmo agora coa nova terminal de cruceiros tamén é un reforzo no aspecto turístico. O problema que temos en Galicia é que en Galicia temos 5 portos de interés nacional, 5 portos prioritarios. A coordinación entre eles compete a Xunta de Galiza, e bueno, son todos os presidentes do mesmo partido, porque os presidentes suelen ser políticos, en fin, para darlle unha saída aos que retiran de outros lugares, etcétera. Pero nin sempre é fácil e entre eles a veces hai unha concurrencia que nin sempre a Xunta consigue nin coordinar nin frenar. Porque, claro, eles aplican aquelo de que vida por vida primeiro a ciña. E logo está o segundo problema, que é que non só nun caso temos conseguido a coordinación con Portugal e é no Porto da Coruña. Por qué? Primeiro, porque o presidente do Porto da Coruña é un tipo extraordinario, está a facer un traballo fantástico. E segundo, porque el xa foi o director da Xenda Urbana do Eixo Atlántico, el xa foi vicepresidente da Cámara da Coruña e membro do Eixo Atlántico, percibe moito ben o que é a realidade da Eurorrexión e, polo tanto, Coruña xa ten unha parcería estratéxica con Leixoes e con Aveiro que está a correr moito ben para non só non concurrir, sino mesmo que, en algúns casos, como cabotaxe, complementarse. Muito bem. Disse no início desta entrevista que este é um ano de eleições em Portugal, eleições legislativas, estas antecipadas, e temos também as eleições autárquicas. E as eleições autárquicas levam à saída de uns autarcas e à entrada de outros, e o Eixo Atlântico é constituído por municípios do norte de Portugal e da Galiza. Alguns deles vão ter mudanças de liderança, como é o caso de Braga, e vamos começar por falar de Braga. Rui Rio foi extremamente importante também para o relançamento do Eixo Atlântico e para uma dimensão diferente da associação. O que é que o Chauane espera destas eleições autárquicas em Portugal, naqueles municípios que mudam de presidente e que estão muito ligados e que pertencem, neste caso, ao Eixo Atlântico? Ben, no caso de Braga... Eu depois queria falar também do caso do Porto. Está ben. No caso de Braga, eu vou a botar moito de menos o Ricardo Río. É unha persona extraordinaria, foi un presidente do Eixo extraordinario, colocou Braga no mapa, colocou Braga na lideranza do Eixo Atlántico, e Ricardo é unha figura irrepetible. Na historia do Eixo temos tido algunhas figuras irrepetibles, o caso Fernando Gómez, o caso de José María Costa, o caso de Ricardo Río. É verdade que ahora hai algúns autarcas novos que tamén eu creo que no futuro van a dar esa figura, pero a día de hoxe estos son os que están de saída, xa saíron, en fin, que foron figuras clave. En termos xerais, Portugal ten moita estabilidade política nas autárquicas sempre. Mesmo cando hubo xa mudanza de presidente, normalmente solían continuar, en fin, os mesmos grupos, ou segundo, había unha continuidade na política autárquica, e iso ten moito que ver co extraordinario desenvolvemento que teñen as cidades portuguesas. Isto contrasta con cidades galegas que cada 4 anos mudan de presidencia, e claro, ti en 4 anos non podes facer un proxecto de cidade. Eu espero que manteñase a mesma estabilidade, unhas autárquicas non teñen nada que ver con outro tipo de lixoes. Nas autárquicas non solen dar moito pé aos extremos nin aos extremismos, e, polo tanto, eu confío ben en que se siga mantendo o reparto das presidencias entre as dúas forzas centristas, es decir, entre o PS e o PSD, bueno, ahora PSD-AD, co CDS, polo tanto, eu non espero grandes mudanzas. É verdad que nestas autárquicas por primeira vez teño visto
unha serie de conflictos internos na elaboración das listas que eu até agora nunca tiña visto. É dicir, as cousas sempre se facían con bastante bon senso. Bueno, hai varias cidades nosas que obviamente eu non vou entrar nelo, ¿no? Que, bueno, que están tendo algúns conflictos internos e eso ás veces pode pasar factura. Pero fora desas situacións puntuales, eu creo que va haber moita estabilidade, creo que va haber moita continuidade. Eu apenas vexo 2 ou 3 cidades das 20 portuguesas do eixo que opcionalmente podan ter mudanza de cor, pero en todo caso eso sabremos no día a seguir as Claro. eleições. Algumas autarquias, como disse, vão mudar de presidente. O caso, por exemplo, de Braga, de Guimarães, de Esposende, que são municípios que integram o eixo Atlântico. No, Esposende xa mudou. Sim, já mudou, portanto, mas era Agora sí, Benjamín, exacto, o Pereira Benjamín agora, marchou antes de a tal, igual votos que vai um presidente novo, não é? A exacto. votos. E relativamente ao Porto, Joana, espera que estas autárquicas que vão levar à mudança de liderança na Câmara da Cidade Invicta, e tendo em conta a importância do Porto no contexto territorial, vai haver uma aproximação, vai ter novamente o Porto mais empenhado no eixo Atlântico. A ver, Porto é como Vigo. Son cidades que teñen un gran peso e, por tanto, ás veces teñen un perfil complexo. Eu nestes anos teño percibido que mesmo na Cámara de Porto existen algúns grupos de funcionarios de elite que parece que a súa principal preocupación é separar ao presidente da rúa. É dicir, presidentes que chegan, costa de pasar pola rúa, un pouco é como, opa, presidente, você non ten que aproximarse tanto aos seres humanos, e en canto pasa algún tempo, notas que os presidentes empezan a mudar. E logo, a Porto lle pasa un pouco o que a Vigo. Se non presiden as coisas, non van a elas. Parece como que non poden aceitar que outras cámaras menores podan presidir. E claro, a presidencia ou a participación ten que ver cos perfiles das persoas. A cidade é importante, pero ten que ver cos perfiles. Vou poñer un exemplo. Nestos últimos anos, Porto está fora do mapa. Porto está fora do mapa. É dicir, non teño, fora daquelas cosas que obviamente se fan en Porto, pero non teño vido unha gran participación do presidente da Cámara de Porto en eventos internacionales. En cambio, o Ricardo Río está en todas partes convidado. Está na dirección de Eurocidades, faz parte do núcleo duro do Comité das Rexoes, é comisionado e mandatado polo Comité das Rexoes para ser un parte da equipa que trata coa ONU, coas Nacións Unidas. Está constantemente a participar en eventos, a dar palestras, temas importantes, en fin, en representación das autoridades locales, do Comité das Rexoes. En fin, Ricardo Río está en toda parte e coloca Braga no mapa. É dicir, eu cando vamos por aí a reuniones fora do país, cando estamos, en fin, grupos que lideramos de países europeos, de cidades, toda a xente coñece Braga. O Porto perdeu nesse... Perdeu completamente. É dicir, coñece Braga, quero dicir, ouve falar de Braga e do presidente da Cámara de Braga. O primeiro que temos que ter presente é que, polo tanto, o que move as coisas é o perfil das persoas. É verdad que se ti lideras unha cidade grande, tes máis facilidades, pero logo tes que ter unhas condições. Por lo tanto, o primeiro problema é cando nas cidades grandes temos dirixentes que, se non son líderes, non queren ir ás reuniones. O segundo problema é cando estes dirixentes prestan ouvido a algunha xente no seu entorno que lle está a embarullar contra os demais e eles toman posiciones sin coñecer. Temos que lembrar que nesta etapa Porto sae da Asociación Nacional de Municipios, o que é absolutamente... Nunca tiña pasado isto, ¿no? Que unha cidade grande saia da Asociación dos Municipios Nacional. No eixo desapareceu completamente, non participa quase en ningún tipo de redes, nin de lobbies políticos, e, por tanto, eu lembro, por exemplo, cando hai unhos anos nos presentamos un relatorio alertando do problema do turismo de masas.
E o presidente da Cámara xateouse comigo, ligou o Ricardo Río para dar queixas, dixo que se querían marchar do eixo, que era un ataque contra a política turística do Porto, mellor destino mundial, mellor destino europeo. A un ano tiveron que sacar unha ordenanza porque este tipo de destino estaba a crear moitísimos problemas no Porto. Nos tiñamos alertado. Ni siquiera se había leído o relatorio, pero alguén do seu entorno dixo: estos gaxos do eixo queren atacar a Porto. Este é o gran problema que teñen moitas veces os autarcas das grandes cidades. Eu non teño un mal concepto de Rui Moreiras. Espera que as autárquicas vão trazer uma mudança de governança na Câmara do Porto, façam aproximar o Porto novamente do eixo atlântico. A ver, ahora mesmo o que parecen que van a ser as dúas hipóteses para presidir, o Manuel Pizarro é un home que xa estuvo moito ligado a iso, mesmo somos amigos personales há moitos anos. O Manel é un home que coñece moito ben a estrategia de estar neste tipo de redes, e non teño ningunha dúbida de que se o presidente o Manel, Porto non só va volver ao eixo, sino que va ter moito protagonismo. No caso do candidato da Alianza Democrática non coñezo, teño boas referencias del por amigos comuns que falanme ben del, dime que é un home de bon senso e en principio con ese perfil todo apunta hacia que entenderá perfeitamente o que é o eixo e por tanto que Porto volverá tamén ao eixo. Pero, mentre no caso de Manel eu coñezo personalmente, no caso do candidato da AD non coñezo, só teño boas referencias. E foi agora apresentada a candidatura de Filipe Araújo, que é vice-presidente da Câmara e que poderá ser, na senda daquela que foi a candidatura do Rui Moreira, ser ele também, ou ele também candidato à Câmara, o que poderia... Bom, as pessoas são diferentes, poderia haver também aqui uma... A ver, eu... Uma mudança. Sempre pensei que iban a, digamos, a ir coaligados con AD. O facto de ir separados é obvio que vai a dividir o voto dun espectro político, dese espectro do centro-dereita. É verdad que as persoas non son iguales e o Filipe Araújo tamén non coñezo ben e non podo dar unha opinión sobre cal é o seu perfil. E obviamente o perfil de Rui Moreiras non ten por que reproducirse se continúa a xente ligada a él. Tamén é verdad que cando ti tes tido alguén que ten tido apoio popular do Rui Moreiras, eso ás veces axuda ao seguinte ou ás veces o complica. Entón eu tamén non sei até que punto, unha vez que o Rui Moreiras creou un espacio personal, até que punto ese espacio personal pode beneficiar o Araújo ou non. Eu quero pensar que se finalmente a hipótese fora Araújo, que eu en principio non o citaba porque non parece según as sondaxes que sexa unha hipótese probable, espero ben que teña bon senso, en fin, que non sexa unha persona caprichosa e que, por lo tanto, podamos entendernos. Relativamente ainda aos municípios do lado de Portugal, do lado norte de Portugal, recentemente o quadrilátero urbano, Braga, Barcelos, Guimarães e Famalicão, deixou de ser um quadrilátero, passou a ser um pentágono, não é? Com a adesão de Viana do Castelo, que foi muito saudado pelo João Vaz. Vê aqui uma coesão territorial importante também naquilo que é a afirmação dos objetivos do eixo atlântico. Aquela hipótese, lembrarás que a lanzamos nun foro conxunto do Correio do Miño do Eixo Atlántico, que en Braga hai uns anos, foi aquela foto histórica por primeira vez, dos 5 presidentes. Demorou tempo até se chegar a este... Os procesos importantes é mellor que estén ben feitos, aínda que demoren tempo, a que se fasan a correr e logo saian mal. A ser, o norte ten 3 subrexións. O Gran Porto está perfectamente definido, xa ten unha área metropolitana, unha xunta metropolitana, un metro que cohesiona, non ten unha folla de ruta marcada, hai moitos anos. Temos o nordeste transmontano, é unha zona máis complexa, até porque os perfiles das presidencias da zona nin sempre son consensuales. Nós temos tido unha extraordinaria relación e de traballo en Braganza. Tamén o temos en Mirandela primeiro coa Julia e agora o Víctor, que xa era que leva estes asuntos coa Julia. Mas perdeu Chaves, por exemplo. Si, ahora chego aí. É verdad que nós tamén non quisemos saber nada co perfil, que ahora non sei se muda ou continúa, de Macedo,
porque era un perfil, en fin, cun ego notable, e, por tanto, nos non estábamos interesados, aí non marcharon sin problema ningún. E estaba o problema de Chaves. Pero pasa que o problema de Chaves, que fora unha cidade histórica do Eixo, tamén tiña moito que ver con problemas internos que había na Cámara. Non é ningún segredo a má relación que había entre o actual presidente, que era funcionario da Cámara, e o Antonio Batista, como tamén non é entre o presidente actual e outro dos candidatos que tamén é funcionario da Cámara de Chaves, e tamén o candidato, non sei se é da DE, e tamén marchou da Cámara porque non se daban, e o presidente actual achou que o Eixo, bueno, pues quasi que era un produto do Antonio Batista, o que eu intentei convencer de que era un erro, pero el nunca simpatizou co Eixo. E logo, Chaves tirara de Verín, que é o sitio máis pequeno, e a mudanza política en Verín foi moi xata. Nos co presidente actual non nos entendíamos en absoluto, e até, bueno, ás veces tiña propostas que mesmo podían ser como mínimo irregulares, e que nos obviamente non quisemos acompañar. E aí creouse unha fractura, o tema da velocidade é obvio que non funciona xa, nós tamén vimos que o tema da velocidade iba a caer, porque entre os dos presidentes tamén non había boa química personal, e, por lo tanto, chegou unha altura en que só eran problemas, non había soluciones, non había participación, e no Eixo non estás para pagar unha cota e perder o tempo, nin facelo perder. Por lo tanto, cando vimos que Chaves non acreditaba nesto, que había problemas entre eles, que había problemas con Verín, dixemos, oye, da igual, aí está a porta, e aquí dentro se ven a construir, non se ven a destruir. Por lo tanto, sí é verdad que nos gostaríamos de que estivera Chaves, para nós sempre foi unha cidade de referencia, tanto co anterior presidente do PSD como co anterior do PS, pero cando as cousas son así e os perfiles humanos non acompañan, non vale a pena. Temos 40 cidades, temos moitas cousas a facer, non vale a pena. E logo está a outra gran zona, que é o Miño. O Miño ten todas as potencialidades, é a zona veciña de Galicia, e logo no que liga Galicia con Trás-os-Montes, aquela teoría da manxa de óleo dende Porto, é dicir, que o crecemento de Porto iba a chegar con unha manxa de óleo a Trás-os-Montes, demostrouse, como xa dixemos na altura algúns, que era falsa, era errada. En cambio, dende aquela bella teoría da T deitada, é certa, só que a T deitada non parte de Aveiro, parte do Miño, é dicir, a T Galicia-Porto, ou si queres Coruña-Porto, donde ten o cruce da T deitada é no Miño. O Miño é a zona que vai xunto co Miño galego, é dicir, co sur de Vigo, é a zona que vai todo o tempo paralela á fronteira, por lo tanto, que partilla as dúas partes, e é a zona que vai a Trás-os-Montes, e Trás-os-Montes vai cara a Madrid, cara a Barcelona, cara a Euskadi e a França. Eso é algo que se veía. Cal era o problema? Os movimentos pendulares, a Universidade do Miño, que é a Universidade do Territorio para alén dos politécnicos, os parques empresariales, o Instituto Ibérico de Nanotecnoloxía. Cal era o problema? Os perfiles dos líderes. Hubo unha altura que os líderes entre eles non se daban. Non se daban. El Defensor Moura non se daba ni con Magallanes ni con Mesquita, o resto non existían, despois, bueno, non vamos a citar todos os problemas. Só cando chega primeiro Xosé María Costa e despois o Luís Nobre, que son perfiles máis consensuales, cando chega Ricardo Río, que é clave nesta posición. Vanse incorporando xente nova dun perfil moito consensual, Fafe, Felgueiras, Esposende, chega Mario Constantino a Braganza, a Barcelos, que Barcelos foi un problema permanente, primeiro co Reis e despois co Miguel Costa. O propio Mario de Famalicao é un home moito máis consensual do que era o Paulo Cunha. Portanto, juntou-se um conjunto de autarcas com uma predisposição e com uma visão diferente do território. E para além disso, con vos dirixentes académicos, que é moito importante, como o caso de Antonio Cunha, o actual reitor. Entón, o análise era claro. Estes son as condições para crear a terceira área metropolitana do país. E iso é o camiño que eu xulgo que hai que seguir, é un camiño no que concordamos plenamente naquel tema, digamos un pouco os pais da idea, en fin, o Ricardo, Xosé María Costa, o Luís Nobre, eu tamén estive no inicio da idea, verdad? E, por lo tanto, aquelo agora é a altura certa porque o Miño ten moita máis forza, moito máis dinamismo
e moita máis innovación até que Porto, precisamente, porque mentres o Rui Moreira tiña un perfil que confrontou coa presidenta de Matosiños, co de Valongo, con todos, en cambio aquí os presidentes danse ben, son compatibles, e eu en isto sempre digo a frase de Churchill: o político pensa nas próximas eleições, o estadista pensa nas próximas xerações. E o Miño agora ten unha promoción de estadistas. E este pentágono urbano pode ser a gênese para o aparecimento da área metropolitana do Minho. Nítidamente, eu considero que Pentágono ten que ser, digamos, a base logística e o embrión da área metropolitana, na que logo terán que xuntarse outras que aínda non fan parte de Pentágono, como Fafe, Felgueiras, Esposende, en fin, que teñen ademais un inmenso potencial industrial e exportador. Neste momento está a decorrer Viana do Castelo, a capital da cultura do eixo Atlântico, durante todo este ano, com um conjunto de iniciativas de âmbito cultural. A Sarriá recebeu a Expo Cidades. Os Jogos do Eixo vão acontecer em Santiago de Compostela. Continuam os intercâmbios escolares entre municípios e escolas do norte de Portugal e da Galiza. Mas temos uma vertente que o eixo Atlântico tem apostado muito, que é a da internacionalização, nomeadamente virado para a América Latina e também para a América do Norte, neste caso para o Canadá. Como é que estamos? Que é uma das linhas de ação de desenvolvimento para este ano de 2025 do eixo Atlântico. Antes de entrar niso, déixame que acrescente máis unha coisa. O ano que ven tamén va ser Expo Cidades en Amarante, e temos xa unha proposta do Grupo de Desportos que vamos a levar á Comisión Executiva deste ano, na que, dado que está a crecer moito o número de participantes nos xogos e estamos comenzando a ter problemas logísticos e até de hospedaxe, porque xa en este ano pasado foron 2.400, a proposta é segregar o fútbol, sacar o fútbol dos xogos, crear nos anos alternativos un campeonato de fútbol do eixo Atlántico, e ademais en igualdade masculino e femenino, para tamén impulsar, como xa anos que queremos facer, e ser unha realidade do fútbol femenino, e entón faríamos, pois igual que os xogos son unhas mini olimpiadas, faríamos un campeonato de fútbol que fora un mini Champions de selecciones. Dito cual, o tema da internacionalización parte de, en fin, xa as nosas cidades tiñan relacións con cidades, digamos, da súa cultura, de Latinoamérica, as portuguesas con Brasil, Cabo Verde, e nunha altura me convidan da fronteira de Uruguai con Brasil para ir ali un pouco a dar unhas palestras e explicar un pouco a nosa experiencia. A raíz daquelo comenzamos a traballar con eles axan moito interés no tema da xenda urbana transfronteriza, primeira de Europa, que é a do eixo Atlántico, e xurde unha candidatura europea que aproban e nos comenzamos a traballar nunha implantación da xenda urbana na fronteira de Uruguai con Brasil. O tema corre moito ben, convírtese nunha referencia e entón comenzamos a recibir pedidos de cooperación de Cuba, Cabo Verde, Argentina, Uruguai e Brasil. E comenzamos tamén unha liña de traballos co Canadá, que de facto houve un grupo que veu aquí, estuvo aquí en Braga, foron recibidos por Ricardo Río e estivemos aquí, en fin, un pouco conversando con experiencias tanto de Querque de Braga, Querque de Viana, que tamén estiveron lá. En síntese, o tema é, temos un traballo ben feito, somos respetados, temos prestixio, isto nos foros internacionales supemos explicalo, e isto provocou que cidades de outras partes fora de Europa nos pediran cooperar con eles, nos aceitamos, nos dá prestixio, nos permite mellorar o noso training e nos permite aprender tamén deles, porque tamén aprendemos. E, por tanto, unha vez que vimos que isto estaba a crecer moito, decidimos diseñar unha estrategia de internacionalización que na que ahora mesmo estamos envolvidos e na que estamos traballando en cooperación en uns casos coa Comisión Europea, en outras co Instituto Camões e en outras coa Axencia Española de Cooperación Internacional para o Desenvolvemento. Portanto, temos aqui uma diplomacia económica, patrimonial, cultural e desportiva a vários níveis. Nessa estratégia há outras cidades, há outros países
onde o eixo atlântico queira entrar? No Ou inicio, isso resulta muito também das relações das próprias cidades, das germinações das cidades que são do eixo? non, as seminaxoes é algo que nós consideramos un proxecto sin interés, só sirve para facer turismo. A facer turismo me refiro aos autarcas e, polo tanto, para nós as seminaxoes non teñen ningún interés. O que ocorre é cando nós vamos a, en fin, a un destes países, con nós van as nosas cidades, vai o nome das nosas cidades, vai a información das nosas cidades, cando eles veñen cá de misión os levamos a coñecer as nosas cidades, de acordo cos perfiles que cada un interesa. Cando viñeron, por exemplo, a delegación de Cuba, estiveron acá en Braga, estiveron en Viana, en fin, estiveron máis acá en algunhas cidades máis acá no norte, pois estiveron nas cidades galegas, e, por lo tanto, tamén é a venta das nosas cidades, e o máis importante é que con isto tamén damos axuda a que sexan os nosos expertos, os nosos peritos, os que saian, porque eu xa estou farto de que polo mundo sempre me encontro que todos os peritos ou son franceses, ou son, antes eran ingleses, ou son alemães, ou son italianos, e se son da Península Ibérica, ou son do sur de Portugal, ou son da outra parte de España, designadamente de Cataluña, de Madrid, e nós temos unha xente espectacular a que temos que poñer en valor. Por lo tanto, eso é o primeiro. A partir de aí, as cidades, bueno, nós, obviamente, atendemos todos os pedidos, e logo, cando somos nós quenes establecemos a estrategia, si é verdad que temos algúns territorios. Por exemplo, da África, pelo de agora, só nos interesa traballar con Cabo Verde, consideramos que é a máis avanzada, e se traballamos con algunha outra, sempre sería da África portuguesa. Non achamos que a África española non ten as condições, Guinea continúa nunha ditadura permanente, e a África francesa xa vedes que está en permanentes conflictos de todo xénero. Por lo tanto, ahora mismo entendemos que de Asia, a parte árabe non dá para traballar, infelizmente, xa estamos a ver as tensiones, apenas daría para traballar se callar con Turquía, pero a partir de aí xa non, cos demais non daría. E da parte da Asia, as experiencias que temos foron moi pequenas, non chegamos a concretizar porque é moi complicado traballar con Asia, é moi complicado. Non só unha cultura administrativa distinta, sino que son reglas diferentes. Nós estivemos, por exemplo, trouxemos aquí unha delegación da Malasia, e ao final as cousas correron ben, pero no inicio eles pensaban que a cooperación era que nos déramos e eles recibiran. Non axaban o sistema de troca, o sistema de intercambios, non percibían o que significaban os fondos europeos para o desenvolvemento, non era fácil. Nos aí non vimos, eu de facto nin siquiera quixen viaxar ali, porque vin que o tema non tiña pernas para andar. Si chegamos, bueno, con Oceanía e Australia non se plantexa, e si vamos a América, cousa muda. América do Sur é a nosa cultura e o noso territorio, por lo tanto, temos Brasil na cultura portuguesa, Argentina, Uruguai, Cuba, mesmo República Dominicana na cultura española, Chile, o que pasa é que Chile é un país bastante avanzado e, por lo tanto, moitas veces nin siquiera pode entrar nos programas de cooperación. E logo, por exemplo, hai países que eu gostaría moito de poder traballar con eles e acho que serían extremadamente importantes, pero algúns están a pasar situaciones un bocado complexas. Por exemplo, un país que me parecería moi interesante para traballar sería Perú, e especialmente nos temas ligados ao turismo sostible. Pero son países ahora mismo, Colombia, Bolivia, México, son países que son complexos para traballar. No que ten que ver con América do Norte, Canadá é un país bon para traballar e Estados Unidos estamos a ver o problema que teñen agora e, polo tanto, pero es que incluso a cosas... sempre unha incógnita os Estados Unidos atualmente. No, infelizmente xa non son unha incógnita, son unha certidão da absoluta, en fin, do perfil do seu dirixente, da súa casta dirixente, pero incluso hasta teníamos problemas logísticos. Agora mesmo, Trump declarou a Cuba país impulsor do terrorismo, o que é absolutamente mentira. Mentras facía isto, enviaba a súa equipa a La Habana para intentar comprar hoteles de saldo, de oferta. Cubanos non quixeron venderle. E eu agora, por exemplo, se vou a Cuba, para poder ir a Estados Unidos teño que pasar 440 días para que me den o visado. Porque pelo facto de ir a Cuba non podo acollerme a exención de visado turístico,
e te dan 440 días, pero só por xatear, porque cando pides, tes que ir ao consulado, a Madrid, pides unha cita para pedir o visado e te dan 440 días de espera, pero só para xatear. Entón, claro, obviamente, se tens que escoller, pois mira, eu prefiro traballar con Cuba que a nosa cultura. Joana, nós não temos muito mais tempo para esta entrevista. O secretário-geral do Eixo Atlântico hoje em primeiro plano. Eu falava das linhas de ação, uma delas tem a ver com a energia, a mobilidade, a economia circular, um pouco acompanhando aquilo que são as prioridades da própria Comissão Europeia, e sei também que está para sair um relatório do Eixo Atlântico sobre a descarbonização. Quero falar um bocadinho levantar um bocadinho o véu do que é este relatório. Mira, a sustentabilidade non é unha palabra, é unha estrategia fulcral non só para a supervivencia do planeta, sino mesmo das nosas cidades e dos nosos cidadáns. Se falamos de economía e de turismo, a xente non vai a unha cidade suxa e contaminada. Pero se falamos da saúde dos nosos municipios, dos nosos cidadáns, temos que pensar que hai elementos como a cualidade do ar que provocan, non sei se quase ou incluso máis mortes e máis enfermedades respiratorias do que o propio tabaco. Toda a xente fala da sustentabilidade, e logo o medio de transporte máis sustentable que é o comboio temos que andar quase a apretar o pescozo dos gobernos para que o fasan. E vocês falan de sustentabilidade e logo non queren facer medios sustentáveis para tirar o carro fora da estrada. Eu outro día fun a Lisboa e subín pola tarde de Lisboa. Vir de Lisboa para o norte ás 5 da tarde era unha cousa completamente xata. A cantidade de carros que había na autoestrada quasi parecía que estabas a pasar, eu non sei, pola Avenida da República de Braga ou pola plaza de Porto dos Aliados. Os aliados. Entón dis, oye, isto como é que se tira fora? Con avións? Non, é co comboio. Entón, por que non fan o comboio? O mesmo acontece en España. Por lo tanto, a sustentabilidade é un proceso continuo e permanente que ten que afrontarse desde todos os ámbitos. Non é só un problema, en fin, dos xardís, non, temos que falar da cualidade do ar, temos que falar da mobilidade, a solución non é o carro eléctrico, a solución é non ter que usar carros. Temos que falar do problema do aquecemento, do problema da electricidade, das vías alternativas que podemos ter para ter, en fin, mesmo unha enerxía limpia. E isto é, por exemplo, o problema dos residuos. O problema dos residuos vai ligado á reciclaxen, vai ligado á compostaxen, pero tamén vai ligado á poupanza alimentaria, a non facer o desperdicio. Esa costume que temos portugueses e galegos de que cando poñemos un plato parece que o plato é para 10 e non para un. Que moitas veces o plato non gaña por ter tanta cuantidade. Tamén non somos franceses para poñer unha cousa pequenina, de nouvelle cuisine, pero hai cantidades máis certas. Por exemplo, Portugal xa fai con moito bon senso a media dose. Hai que pensar novas formas para non desperdiciar alimentos. Todo isto é un continuo. Por lo tanto, nestos anos xa afrontamos o problema da mobilidade, afrontamos xa as primeiras etapas da descarbonización e agora estamos a continuar. Isto, por exemplo, ademais, ten algo moito importante e é que tamén está poñendo foco sobre empresas que non son boas para as cidades, que veñen, que van crear empregos, iso non serve. Nos, por exemplo, temos en Galicia o problema de Altri. Altri ten provocado a maior movilización social dende a luta contra a dictadura e a transición. Por que? Porque é unha industria que contamina. Non interesa se é portuguesa, española, francesa, tamén te ha habido a guerra contra Ence, que é española. Altri unha proposta para colocar nunha zona que é Red Natura, o veciño da Red Natura, nunha zona que contamina e destroza un río, ese río desemboca na ría da Arousa, que é unha das rías con maior riqueza marisqueira, destroza completamente a ría, como xa Ence, española, destrozou outra pasteira de Pontevedra. Tamén os nosos autarcas teñen que ver que cando dan facilidades a unha empresa, a que xénero de empresa están dando? E Portugal aí é un exemplo. A preocupação dos autarcas sempre em ter uma empresa para criar postos de trabalho. Claro, pero iso ás veces é unha armadilla. Para responder a unha outra preocupação, non é? Pero iso é unha armadilla. Mira, por exemplo, aquí en Braga ou en Viana son paradigmas de como están traendo empresas de valor acrescentado tecnolóxicas. Empresas que teñen moito máis valor
Mesmo estudan a visitar empresas que teñen a parte de design e a parte de innovación para todas as fábricas mundiales desa empresa, son de valor acrescentado, traen talento e non contaminan. Ese é o tipo de empresas que precisamos e isto, por exemplo, tamén o colocamos nese relatorio que xa é o último que finaliza. E agora, unha vez presentado isto, nos próximos días, xa estamos traballando nunha nova fase que é cualidade vamos a chamarlle cualidade das cidades a nivel urbano e aí, entre outros elementos, un dos que estamos focalizando pola súa importancia é a cualidade do ar, que ten que ver coas empresas, coa contaminación, co aquecemento, coa mobilidade e que, insisto, provoca moitísimos problemas respiratorios e parece que non o vemos. Para terminar, o Centro Interpretativo do Eixo Atlântico foi uma ideia lançada pelo presidente do Eixo Atlântico, o autarca de Viana, Luís Nobre. Viana vir a receber, digamos, o espaço memória do Eixo Atlântico é para avançar para o próximo ano. Há um prazo já definido, uma meta, Joana? A ver, esta foi unha idea extraordinaria, pero nos foi unha sorpresa, foi unha prendiña fantástica, quasi de Natal, do presidente Viana do Castelo, e además que ten toda a lógica, ten, en fin, toda a pertinencia, porque, primeiro, o Eixo Atlántico nace en Viana, segundo, o Eixo Atlántico é un caso de suceso, e o Eixo Atlántico é algo que nace en Portugal, e Portugal, quen arrastra a Galicia a asociarse, por tanto, é algo portugués, é algo único en toda Europa a día de hoxe, e é, por tanto, un caso de suceso portugués e do norte. E, polo tanto, aquilo que ten estas condições temos que orgullarnos, temos que reivindicalo e mesmo temos que darlo a conocer principalmente a novas xerações a través das escolas. Por lo tanto, este centro non só nace como algo para os cidadáns, sino especialmente cunha vocación educativa. De facto, esta sexta-feira, precisamente, dentro de 3 días, vou estar en Viana co presidente e con unha perita, unha experta nosa, que está a traballar xa con nós nun outro proxecto distinto tamén de centro de interpretación, neste caso no Barco de Valdeorras, ligado á minería, porque ali hai unha serie de canteiras que xa non están en uso e o presidente quere facer un centro de interpretación da minería para que a xente coñeza a historia do que foi a minería naquel territorio, verdad? E vamos a estar aquí esta sexta para que ela tamén, de alguna forma, dé un contributo como experta no diseño deste centro de interpretación e, polo tanto, a noso obxectivo sería que até o brao podamos ter listo o diseño, vamos a chamarlle museístico do centro. O local xa está elexido, vamos a ir a visitalo nesta sexta-feira e a partir de que teñamos xa o diseño museístico feito, obviamente, xa comenzarán as obras de adecuación e, por tanto, xulgo que será o que podan demorar as obras, non sei se 6, 8 meses, depende, en fin, un pouco do que sexa preciso facer, pero teño absoluta certidón de que no próximo ano, antes do brao, isto va a ser inaugurado. E, de facto, xa temos preparado o primeiro que vai ir para ali, que va a ser a exposición dos perto de 40 cuadros que teñen gaño na Bienal do Eixo Atlántico en toda a súa historia e que como nos ficamos cos primeiros premios en propiedade e os temos todos guardados, esos perto de 40 cuadros xa van a vir para que estén permanentemente en Viana e algúns dos que gañaron hai 30 anos hoxe xa son xente moi reputada a nivel europeo. E convém lembrar que está aberto até 21 de junho as inscrições para a 15ª Bienal de Pintura do Eixo Atlântico, que é também já um evento âncora, um momento âncora daquilo que são as realizações no plano cultural do eixo Atlântico. 2 minutos, Joana. Recuando um pouco atrás e até aquilo que foram muitas vezes temáticas de programas que aqui fizemos, que tem a ver com o relatório socioeconómico do eixo pós-pandemia, que é de 2022, esse relatório, que fazia um diagnóstico de baixa produtividade e de assimetrias territoriais como os maiores problemas do norte de Portugal e da Galiza, que a pandemia acabou por agravar. Passados estes anos, há motivos de esperança de que este diagnóstico esteja a ser ultrapassado, ou fruto também daquilo que são as condicionantes externas, a situação não tem evoluído tão favoravelmente como se esperava?
É ser, a economía non é algo lineal e que podamos definir con unha nota de 0 a 10, porque a economía ten moitos perfiles e moi diversa. Si vamos aos grandes valores macroeconómicos, sí, pero nos temos que ir aos valores microeconómicos. Entón pode acontecer que digas, esta liña está en queda, pero esta liña está en ascenso. E iso pode ser bo se nós somos capaces de mudar, para iso facemos o relatorio, hacia aqueles sectores emerxentes, hacia aqueles sectores que teñen un valor acrescentado. Falábamos antes da innovación, da tecnoloxía, e ás veces coisas que até agora facíamos que eran importantes, algunhas co paso do tempo hai que mudar, outras non. Outras poden ser permanentemente valores, en fin, para o desenvolvemento económico. Hai produtos do territorio. É dicir, eu poño un exemplo. Por exemplo, nós temos Felgueiras, que non sei, supoño que sabes, que algunhas das millores marcas de zapatos españoles e que algunhas delas figuran entre as millores do mundo son feitos en Felgueiras. Antes se facían en Valencia, ahora se fan en Felgueiras. Entón hai xa unha xente especializada nun sector que sabes que sempre va ter saída, que non é unha empresa que non contamina e que eso ten un valor por la cualidade de man de obra. O mesmo acontece co tema do automóvel. É dicir, ese eixo que fai a Stellantis entre Vigo e Mangualde é un dos eixos máis competitivos de toda a red mundial da Stellantis, incluindo os países do sur de Europa. Man de obra barata, pero lles falta esa capacitación que ten a nosa xente. Por lo tanto, isto é algo dinámico. O que acontece onte xa non é o mesmo que o que vai acontecer mañá. E temos que estar permanentemente analizando e decir, opa, oye, isto vamos a continuar porque é unha mudanza. E aquí non, este sector non interesa. Temos que mudar para este novo sector. Dende esa óptica, iso que procura o relatorio, dar esos datos, as grandes valores, os que a xente se queda cando leo o resumo, poden dar unha imaxe. Pero se vamos aos micros, a imaxe é diferente, porque xa, eu creo que a economía no norte e na Galiza ten moitas potencialidades, temos xente extremadamente capacitada, territorios con unha boa posición xeoestratéxica, cara a África, cara a Norteamérica, cara a Asia, polo canal de Panamá, Sudamérica, verdad? Canadá. Temos grandes investigadores, boas universidades. O que temos que facer é sistematizar eso, poñer a xente a traballar xunta e dende a administración darlle as facilidades para que posan producir, para que posan exportar. É dicir, temos que darlle facilidades fiscales, temos que darlle facilidades administrativas, licenciamentos rápidos e infraestruturas ferroviarias. João, muito obrigado pela conversa, pela entrevista aqui no primeiro plano da Rádio Interminho do Jornal Correio de Minho. Esta é uma entrevista com o secretário-geral do Eixo Atlântico, que vai ser publicada na edição de amanhã do Jornal Correio. Muito obrigado e até uma próxima. Obrigado, foi um prazer como sempre. Primeiro plano. A grande entrevista na Rádio de Braga, Antena Minho.